Imos alá logo. Moi boas, xente. Benvidos a unha nova conversa, benvidos ao Radar programa 32 desta quinta tempada. Último programa do ano, última conversa deste 2025 que remata, non sei cantas conversas son deste ano, pero remata dende que comezou o proxecto con 232 conversas en estas 5 tempadas. Cunha conversa, non me vou estender moito nesta reflexión inicial. A reflexión inicial, xente, basicamente, a reflexión inicial acaba o ano, repasemos o ano e eu que sei, o meu ano foi un ano de merda, entón tampouco podo lanzar aquí unha mensaxe de No, positivismo e demais, sabes, de como non vou aquí tal. Repasemos o noso ano, se foi un ano feliz, pois parabéns e espero que disfrutarades, se foi un ano de merda como o meu, non digamos, o que sí que vos vou pedir xente, non digamos eso de ojalá el año que viene nos traiga salud. O levo dicindo varios anos e este ano levo 9 meses cun ombro jodido. Entón, que podo pedir para o ano que ven? Que nos traiga moita nova música, que nos traiga por aquí novas conversas e que nos traiga, sobre todo, charlas tan guapas como as que estou seguro que vamos a ter hoxe, porque xente, é para min un placer presentarvos a Sara Sístole. Moi boas, que tal? buen día, ¿cómo estás? Estoy encantada de estar aquí, muchísimas gracias. Por fin temos esta conversa. Contigo pasa unha cousa que non é tan habitual con moitas das conversas e é que a ti puiden verte en directo antes de que pasaras por aquí. Normalmente visítame a Paras canle a xente primero y luego e vas despois a vou un aos concertos. concierto. Non por nada, senón porque moitas veces coñezo os artistas, pois cando lles vou a escribir e tal, non coincide que fagan Claro, concertos por aquí, porque, bueno, como sodes todos artistas emerxentes ou artistas que levades uns aniños e costa es moito complicado, facer sí, concertos, pois é difícil. sí. E neste caso, pois deuse a sorte de que te puiden ver en directo e agora estás por aquí. O ano Que, pasado, qué bonito. que bonito foi a Lina Disfrutón, eh? Sí, nada, disfrutona de Iago, que yo teño moito cariño a ese espazo que nos acolle a todos os que vamos desde Madrid e desde outros sitios. Foi moi especial para min. Mira, Así que qué gusto, o conseguimos. por fin, por fin, aparte tiña moi claro desde fai un tempo, cando estaba facendo a programación da tempada, que agora, bueno, xa que teño un pouco máis de tempo, gústame deixar moitas conversas grabadas, preparalo con certa calma e facelos sen prisas. E vin que ibas a sacar o último single, que por certo, Galego. xa non é porque sexa en galego, senón que vou facer unha confusión que iba a facer no inicio, se me olvidou. A ver, Ten o peor título para min sí. do mundo, porque eu de pequeno tiña un Porque problema. a tilde vai noutro lugar. Claro, eu de pequeno mezclaba o galego e o castelán, eu falaba en castelán, pero mezclaba o galego, e eu dicía Claro. pájaros. Eu dicía, mamá, un pájaro. E no colegio dicía pájaros. E iso causoume No, un todos os trauma meus personal. colegas de Madrid e de outras partes de España, páxaros, páxaros, páxaros. Eu, a tilde vai noutro lugar, pero é moi difícil, entendo que é moi pouco intuitivo. Pero gústame porque normalmente pasa compoñendo cancións en castelao ou en calqueira lingua, que non che cadra o acento perfecto e ás veces o cambias por concesión poética, non? Neste caso, se a canción fora en castelán, estaría mal, pero en galego é perfecto. Queda perfecto, pero sí, aparte, eso, tiña ganas, foi como, vale, saca ahora a canción nova, coincide, ten que ser, Sara, Que a guai. que remate este ano. Que tal o teu ano? Que pues, estivo bastante intensiño, hubo moita música, estivo bastante ben. O teu Sí, 2026, polo menos, no apartado máis profesional, no? sí, que a verdad hai outras moitas cousas que por sorte están moi tranquilas e moi ben, pero pero eu valoro moito que pasen cousas buenas no ámbito musical. Entón, estou moi contenta. Empezou febreiro, que é o meu cumple, ademais, que saiu o tema con Cotio o 21 de febreiro, eu cumplía anos o día 20. Entón, recordo que fixemos a celebración do cumpleanos, e saiu o tema esa noite, ás 12 da noite do día 20.
Entón estábamos aí nun bar da Latina en Madrid, además un bar de xente de Argentina, e puxeron o tema, todo o mundo cantando, e foi como un moi bo comezo do ano para min. Logo sí, gravamos o meu segundo LP, entón eso tenme máis contenta que facía moito tempo, É con que, The New Raymond. como sempre falamos aquí, é moi complicado sacar música, sacar unha única canción, simplemente gravar, producir e todo é algo moi complicado que todo o que conseguides xa poder publicar unha canción xa me parece admirable. Vamos a repasar un pouco os teus inicios, non? Coñecerte un pouco máis de onde ves un pouco estas cousas máis típicas, pero claro, ti agora acabas de nomear unha cousa que eu non podo deixar pasar por alto para que non se me olvide comentala, que é Sí, esa canción con Coti. É dicir, sí, vamos a volver a repetir que comezas o ano, sacas unha canción con Coti. O sea, vamos sí. a repetir con Coti. Xa, Que puta eu teño locura. O como sea, normalizado, non é unha cousa para nada habitual ou é verdad que como penso que unha das cousas boas que non me fan como frustrarme a mí como artista tal é como ter unha humildade, pensar que no fondo todos somos como similares, como que é verdade que non me abruma moito como a xente famosa, esta cousa, pero realmente el é como unha estrela e unha figura moi importante, pero eu vivín como a relación e a conexión como con moita normalidade e agora como é como medio un amigo e que o veo de tanto en cando e tal, é moi forte, pero sí. que o sea, ten que ser. Porque diste non, ao final isto é unha cousa clara. Os artistas, os famosos de calquera ámbito teñen moitos seguidores, terán miles de cartos e demais, pero non deixa de ser persoas normales, para ben ou para mal. Hai xente que é estúpida, Mm, pero xente que somos pobres, claro, descoñecidos e nadie sabe de nós, tamén somos estúpidos. Entón, son personas, totalmente. pero joder, ten que ser guai, non? Que tes a posibilidade de traballar con alguén e ainda por riba, pois unha persona guai e a mes se mantes agora o contacto, pois joder, eso Claro, ten que esa encher é a máis cousa. que sacar a canción en sí. Sí, é verdad que el é unha persona bastante normal, entón eu penso que eso o facilita moito. É verdad que o día que quedamos no estudio, porque é verdad que a relación comezou un pouco aí. Enviamos o tema, eu dicía: "Nin de coña, isto vai pasar, non?". E de pronto, ademais era o ano pasado, uns días antes de que eu tocara no Café Berlín para presentar o meu anterior traballo e tal. Estaba mala tamén, por estas épocas sempre. E dime o meu manager, Coti dixo que sí, tes que ir mañá ás 10 da mañá ao estudio de Capital que imos gravar o tema. Eu pensaba, non o Como? podo creer. De feito, eu pensaba que había moitas posibilidades de que se cancelara como unha hora antes, porque el tiña a axenda moi apretada e tal. Entón, estaba como sin podelo creer, e tiña como moita expectativa de como iba o encontro, non? Apareceu el en chándal, tranquilamente, super cuidadoso co tema, non sei, eu estou infinitamente agradecida, pero sobre todo pola forma de ser e de, sí, e de coidarme en xeral como artista. Sí, porque ao final é o que dicías ti un pouco, non? É certo Mm, que é unha persona famosa, é certo que é unha persona que ten miles e miles de seguidores, que todo o sí, mundo o coñece en moitos lugares xa non de Latinoamérica nin de España, sino de Europa, é un artista que trascende sí. moitas fronteiras, que está guai, non? Colaborar con artistas así pode Ujú, axudar un pouco, entre aspas, a carreira de un, sí, que tamén ao final eso é relativo, pero importa máis o que total. decías ti, porque hai unha cousa que me gusta moito desta colaboración que eu non sabía, supoño que igual algunha historia, algunha cousa comentaches, pero se me fue, que é o de poder gravala con el cara a cara en persona, que non é tan habitual poder facer colabos en xeral por No, tempos e tal, que é moi difícil, non? Pero poder gravala estando xuntos e neste caso e facer para eso, min, cuidado, eh? sí. E di moitísimo do artista tamén, Sí. De feito, non o podo desvelar todavía, pero no meu LP hai unha única colaboración dun artista que admiro moitísimo tamén,
Ela foi ao pobo de Barcelona comigo, in situ, presencialmente, dormiu unha noite ali, que non era moi sinxelo chegar, porque é un pobo que se chama Arenys de Mar, que está como a unha hora en Renfe de Barcelona. Penso que estou tendo moitísima sorte na forma na que se están dando as colaboracións que, como sempre falamos todos, ten que ser así, porque senón é como unha cousa un pouco marketingiana solamente, que é certo que ás veces axuda moitísimo, pero penso que particularmente tanto a de Coti como esta que vai vir, vives o proceso de outra maneira e tamén materializas o que está pasando, estás co artista compartendo ese momento e tal. Tentarei de sacar máis adiante esta nova colabo, algunha pista, te preguntarei a ver se si te escapa No, así como que non quera cousa, sí. despois eu teño que borrar esa parte a borra, pero tentarei sacala. No, eu a ti cho digo, claro. Pero sí que é verdade que, joder, eu sempre o digo, que é certo, ti levas xa un tempiño na música, ti xa sabes perfectamente como Sí, funciona isto, sabes que as colabos moitas veces son colabos marcadas polas discográficas dunha maneira, as colabos son total, gravadas, a xente que manda as voces nin sequera se coñece, e a veces casi nin sequera sabe con quen vai a gravar o tema, non? É como mandas unhas voces total. e xa está porque te lo marcan en el contrato. E eu sempre digo que non importa tanto eso, que sí, despois van a dar cifras e tal, pero ti ahora xa te vas a levar, paso que pase ca túa carreira, paso que pase, chegues onde chegues, acabes tocando acabe, ti dentro duns anos vas a dicir, joder, vas a ver fotos, vas a ver vídeos, ou simplemente o que pase pola tua memoria, e vas a dicir, hostia, estive no Sí. estudio con Coti, estive no estudio con esta outra persona, estive no estudio Misteriosa cas que artista. poidan vir, e esa experiencia vale moito máis, por moito que é sona moi Mr. Wonderful e demais, pero vale moito máis No, que é incluso que a así, canción teña millóns de ointes, porque os millóns é de ointes así. vanse marchar. E como dicías antes, que coincido moitísimo e tamén é algo que te dá os anos de carreira e tal. Logo, o que marca o camiño son as cancións e por moito que saia Coti no tema, por aí non funciona como esperabas ou sí, pero quero dicir, como que efectivamente para min, e por eso tamén é a primeira vez da miña vida, tamén por presuposto, porque efectivamente eu tamén veño dunha familia humilde, que decido gravar todo o disco no mesmo espazo, nun estudio, en 3 días, como de forma un pouco como inmersiva, e a vivencia, máis alá do que pase co disco, porque encima é un disco moi acústico e tal, pero para min foi como dos momentos máis especiales do ano e do meu verano, e tratei de vivilo desa forma, totalmente. O vou a recordar. Mira, vamos a falar dese disco, destas novas cancións, do que xa estás presentando, do que vai a vir un pouco máis adiante, pero non nos vamos a poñer aquí a facer un repaso ano por ano, nin de todo o que levas feito todo agora, pero sí que, bueno, creo que me contes un pouquiño este camiño, un pouco en resumo, que levas feito, e é unha pregunta que fago moito tamén, que é moi habitual, que xa van a facer, xa fixeron moitas veces en entrevistas, pero que un pouco como ves esa Sara pequeniña, esa Sara que empezaba ca guitarra, que empezaba ya a ter as súas primeiras ideas de música e agora te ves neste punto, como ves esa evolución? Como valoras todos estes anos? Porque ten cousas boas, ten cousas malas, pero Sí. aquí estamos. Sí, que pregunta, non me fixeron tanto en relación coa carreira musical e tal. Eu penso que tiven a sorte de ser moi inocente e non ter nin idea do que simbolizaba e significaba. Todavía a día de hoy estoume enterando de moitas cousas pouco a pouco, do que era a industria musical. Entón, por unha parte, pois sí que me veo como máis curtida, sobre todo hai un punto de menos idealización da profesión, eu penso, porque creo que aguantamos todo o que aguantamos, e facemos unha elección tan forte e unha renuncia tan forte de cosas vitais, porque hai esta cosa un pouco romántica do soño. Tamén é verdade que eu o que sinto cando compoño, cando estou no proceso creativo, cando estou tocando, non é comparable a moitísimas outras profesións. Pero sí, creo que estou un pouco máis como
sendo consciente do que é, de que no fondo, pois, hai proxectos que teñen un montón de recursos e por eso poden facer quizáis un sprint. eh, tamén teño moi claro que o nicho que escollín, o tipo de cancións, non son as máis sinxelas de chegar, pero tamén os meus desexos cada vez máis non son chegar ao Within Center, non? Senón conectar cunha audiencia fiel que me permita, xa ni siquiera sei se vivir disto, senón como poder xirar, por exemplo, para min gravar con The New Raymond, que un tío que ten 50 e pico anos ahora mismo, segue puidendo xirar por toda España coa súa guitarra, pois, ou que sei, en Galicia Luis Fercán, para min esos son exemplos de éxito, un pouco a donde me gustaría chegar. Pero nese sentido creo que era o mismo lugar ao que quería chegar Sara Pequena, entón non sei se respondo a túa Sí, pregunta, pero no, respondes, aparte diches dúas claves moi guais, que é un pouco a idealización, non? Que temos, creo que inevitablemente en algún momento da nosa vida idealizamos o amor, idealizamos as relacións de amizade, idealizamos calquera tipo de traballo, idealizamos calquera proxecto que vas a comezar. Eu creo que cando empecéi, fai anos que me empecé a emitir en Twitch, antes de facer contido musical, pois dunha maneira ou outra idealizas crear contido, idealizas claro, todo isto, idealizas, pues, os artistas dunha maneira ou outra, pues, podes idealizar máis ou menos facer unha carreira, poenche como dicías o Wizzing tal, e te daste sí, conta que despois o éxito é o que acabas de nomear e os exemplos que acabas de nomear. Por exemplo, a min Luis Fercán me parece un exemplo moi claro de éxito, porque brutal. é certo que non está enchendo Wizzings, pero acaba de estar por Latinoamérica facendo unha xira de concertos posaliñas de por ali. Aquí, ahora na semana que estamos grabando isto, enche 2 noites o Café Ouriense en Ourense, encheu en Bertamiráns. O sea, meteu cantas persoas? 50, 100, non sei cantas entran en cada Pero local. é totalmente anómalo Claro, pero plantarse en calquer recuncho de Galicia e que vaya xente, é que que é é que increíble. meter 50 persoas xa, que si a xente vemos, wow, Wizzing que ahora aumentou o espacio, non sei que, wow, que locura. Xa, pero que eso é difícil, claro que sí que é difícil facer eso, e admiración a todos os artistas que o Sí. consiguen. Pero meter 50 personas, E de feito, tamén che digo, vería máis probable que nuns anos Luís puidera optar a chear unha sala grande, non sei se o Withink, que moitos artistas que teñen unhas cifras xigantes e non trasladan, porque ademais hai moita xente que está como desalentada con isto, pero eu penso que é un bo momento precisamente, porque creo que o que vale é esa fidelidade, ese conectar realmente, logo hai moitísima xente que segue proxectos ou que escoita música en plataformas digitais, pero que non sinte a conexión hmm, suficiente como para desplazarse a un momento físico. hmm, Pero aí é onde hai que facer o traballo, eu creo. hmm. É que E nada, as cifras non son importantes. O sea, sí, son importantes porque lóxicamente te abren certas portas, festivales, pode ser que conte máis contigo, eso é certo sí. que eso é así, esa cousa está aí. Pero é verdade que o que decías ti, o sea, eu aquí teño comentado, eu hai artistas que escoito na miña casa, que se veñen mañan a tocar a Coruña, é moi difícil que eu vaya a pagar unha entrada para eles, Claro, coste máis ou menos, porque hai xente que sí, pode escoitar a súa música pois, de festa ou tal, pero ao mellor digo, é que me gustan 4 cancións que sí, que te estou escoitando en bucle, que te van facer subir os intermensuales, pero total. pagar para estar unha hora e media véndote cando só me importan 3 cancións, non o vou facer. Sí. Tamén é moi interesante o que se busca actualmente nun directo, porque como podes ver todo grabado, sen moverte da túa casa, que cada vez parecerá que somos máis perezosos. Eu estou no punto contrario, estou indo moitísimo ao teatro porque creo que hai un ritual aí que non se compara, pero é verdad que depende do proxecto e do artista. Efectivamente, eu tamén podo escoitar, eu que sei, Bad Bunny ou Hmm, Albani, non iría ao directo hmm, igual. hmm, E sí que buscaría proxectos que tengan vinculación máis co escénico ou con cousas como únicas que suceden hmm. ali. Ti nomeábamos ao principio, non? Que eu a ti puiden verte na Disfrutona de Lorzán,
é unha sala a que vou moito, últimamente Mm. coincide un pouco máis complicado, non? Pero gústame moito ir ali e moitas veces falo con Iago, digo, oye, que tocan estos? Porque a veces, pois, grupos que aquí ou de que, bueno, Claro, que non escoitei, tocan rock, tal, ou vente, ou está na progresión e dime, vente, que estos sonan guai e tal, e me acerco, e non sei o que fan, pero vou, e moitas veces gaño a conexión con esos descubrir. grupos porque digo, joder, é que a mí me flipa isto, o sea, outro día estive vendo a Sensenra no Coliseum, E vin outro vídeo, que fortes. foi como dicir, hostia, estabas todo o mundo falando, era como eu non eu fun a cubrir o Paramundo Sonoro, entón, é certo que non é un artista co cal teño unha conexión moi grande, pero bueno, fun facer a crónica e demais. E claro, Mm. eu sentín tamén que non disfrutei moito o concerto porque estaba todo o mundo falando, o sea, unha parella, amigos meus, que se chegan a ver Mm. isto, pois, lo siento, pero é así Un o que bico. penso. E dicíanme, no, que levamos moito tempo sen ir de concertos por o noso fillo, non sei que, salimos hoxe e tal, tiñamos ganas, e eu pensaba, joder, van a disfrutar, non o artista. Desde o primer momento falando Claro. cos amigos, e era como, acabas de pagar 40 pavos por estar falando. En serio. Claro, é que ademais eso a mí xa me deja totalmente helada, porque o que está pasando moitísimo, eu penso que nos estamos equivocando tamén nese sentido, pero en Madrid cada vez máis, case todos os concertos aos que vas, o 50% ou máis do aforo é xente que non pagou e que está invitada, e Mm, moitísimas veces artistas, entonces é como que estás nunha gira de concerto e concerto, tiro porque me toca, porque que é bonito tamén porque pois, é como un punto de reunión e tal. Entendo que esa xente, pois, ás veces que parece unha falta de respeto gordísima, porque tamén ti sabes o que é mm, que te pase eso. Pero a xente que paga entrada, eu xa me quedo flipando. mm. E de feito, eu non valorei o silencio que por sorte é verdad que incluso nos bolos de Madrid con banda e tal, nos meus concertos, penso que tamén a música non dá pé a que a xente fale, pero hai silencio. E recordo unha vez que había venido unha AR que logo non pasou nada, pero bueno. Ela estaba maravillada por eso, decía, tía, que o silencio que houbo e o respeto á xente e tal. Eu pensaba, pero entón que pasa noutros concertos? Como que silencio? Claro, Mm. eh, pero sí, é a tónica xeral agora, parece, non? Dicíame precisamente Luis Fercán, o entrevistei no Paramondo Sonoro fai 2 anos, cando saliu o seu disco, o seu último disco, o entrevistei no, e dicíame que unha das cousas que el máis apreciaba precisamente era que nos seus concertos en liñas xerais, e eu corroboro que o puiden ver varias veces, a xente estaba en silencio. E que el valoraba máis precisamente que encher recintos, que chegar a máis lugares, Mm, que tocase onde tocase, había un respeto máximo, e facía un pouco unha reflexión que non sei se eu cheguei a plasmar na entrevista en escrito, non sei se puxen eso, pero facía unha reflexión el que dicía un pouco de que é verdad que os artistas dunha maneira ou outra fomentades, entre comillas, que eso poida pasar. claro. Tanto por as cancións, igual como por como vendedes entre comillas, a vosa música. Que tamén vai un pouco, a Mm, veces, un pouco por aí, de como se quere vender a música, se a quere vender mm. como algo real en que valorar, ou a veces que se vende a música, que eu non son quen para dicir nada, lógicamente, pero que a veces teño xente que moitos artistas venden a música como vide aquí a escoitar de festa, pero non tanto a valorar o que estuvo a facer en riba do escenario. Que Claro. estou dicindo isto e é un melón que, Eu que sería penso para que abrir, cuidado tamén, eh? non, pero é verdad, sí, como que ás veces se trata de utilizar esa estrategia como de marketing de os meus bolos son super divertidos e non sei que a xente podería aplaudir estar, quero decir, non é como tan intuitivo que vai a ocorrer eso, pero logo sucede. Eu penso que sí, que pasa algo coa vulnerabilidade que faime confiar todavía nas persoas e na empatía e tal, pero fai un mes ou un pouco menos o meu manager que leva tamén outros proxectos que uno é un pouco máis similar que é Juan Melda, que tamén é un cantautor e tal, pero logo leva a María Parrado que a priori non temos tanto que ver. Eu estaba bastante nerviosa por teloneala e tal, porque digo, esta xente que non teñen ni idea de que vou aparecer eu ali con unha guitarra e tal, e foi dos momentos máis especiales dos últimos meses tamén pola xente que había,
que foi antes e tal, polo silencio, incluso a xente nun momento que pido que cante no coro este da canción con Coti, puxéronse a cantar. Que Eu estaba guai. como alucinada, porque realmente iba preparada para que non me fixeran moito caso e ter que aguantar o tirón e tal. É verdade que estou curtida tamén, porque bueno, agora vou contar algo super random, pero bueno, eu son gestora cultural tamén, un verano estuve traballando nun proxecto que era un cine mudo que levábamos aos povos da Castela Profunda, había os meus compañeros tocaban como música sobre as películas, como Sí. as bandas sonoras e tal en directo, e eu teloneaba vestida de mimo o show mentras montaban as sillas e tal, e a pantalla, coas miñas cancións. E claro, encontreime Claro, desde borrachos gritando, eu que sei. E tamén aí aprendín moitísimo que, aínda que haxa 8 ou 10 que estén berreando e que parezca que todo va fatal, ao mellor había unha persoa escondida detrás de todo que non parpadeou e que cando remata todo acércase e che di que lle encantou. Non sei, bueno, pero é que é difícil. É unha cousa que entendo que para os artistas tamén é complicado, pero que como dicías ti agora, non? A ti esa experiencia pois tamén te serviu un pouco sí, para valorar. É certo que a veces ti non podes controlar. Eu dicía que é verdade que teño a sensación de que os artistas provocan, entre comillas, directo ou indirectamente que isto pase por como venden os seus proxectos ou por como venden o ambiente que pasa nos seus concertos, pero é verdade que moitas veces claro. ti non podes controlar que a xente compre unha entrada para o teu bolo vai a falar ou que ti actúes, por exemplo, pois telonear que por certo, volvo a repetir outra vez. Por favor, artistas medianamente grandes que podedes manejar alquilar salas sen problema ou podedes manejar giras tochas. Recuperemos a figura do telonero, recuperemos que Increíble. vides a tocar a película aquí na Coruño, vides a tocar a Garufo, vides a tocar mismamente a Disfrutona de Orzán, chamade a un artista local que Sí, vos canten dúas, tres cancións ainda que sexa, que ides a axudar moito a ese artista, ese artista vos vai axudar a vos tamén a poder ter máis sí, xente ou a poder facer que a xente entre no voso bolo en calor. Que eso creo que o de tironear total. non se estira tanto xa e creo que é moi importante. O sea que a María Parrado, É por moi exemplo, importante. darlle os parabéns por tete a ti, pero é verdade que vas a tironear, por exemplo, e sabes que a xente vai querer ir a ver a María Parrado, vai a querer ir a ver non sei que, e sabes que pode Claro. pasar eso, e aí non é porque a túa música sexa mala ou non, senón que a xente vai enfocada en querer escoitar isto, Mm, e pode ser que falen, total. e é moi difícil facer ese exercicio de vale, a xente está falando, bueno, pois eu teño que tocar e teño que tentar ser igual de sentimental e teño que tentar crear Sí, un ambiente igual bonito, porque como dicías ti, ao fondo vai haber unha persoa sí, que me está valorando e esa persoa que che pode levar a máis xente para o próximo concerto ou simplemente unha persona que a partir dese momento te vai estar contestando as total. historias de que bonito cantas, quiero tu disco, cando tocas e oye, é unha persona, pero é E unha foi, persona. foi así, claro. Ou 3 ou 4 que logo por aí compran a túa entrada. Eu penso que sí, que esta cousa de porque moitas veces no pasado, ou eu que sei, si en pois un festival que facían na sala pequena do Vista Alegre, que era como benéfico e tal, e eu dicía, como vou a ir en acústico coa guitarra e tal, e levei como banda e tal, que o meu formato de banda nin sequera é tan grande porque toco a trío e cousas como moi minimalistas e tal. Pero a día de hoy penso que desnudarte e ir só coa túa guitarra e coa túa voz e que incluso estás obligando ao público a que sea respetuoso porque senón quedan moi retratados. A miña nai, por exemplo, era profe e sempre dicía que cando tiña os alumnos revolucionados falando alto, era empezaba a baixar o volume. E canto máis baixaba o volume, a xente notaba que ao final estaba por arriba da propia profesora, era como, a ver, voume a rescatar un pouco desta actitude, non? Pero Pero eso é o que creo. pasa nos bares. O sea, ao final, cando estás nun bar, por exemplo, se forma moito barullo. Por que se forma barullo? Porque se empeza a formar o barullo, ti falas máis alto, o de al lado, como ti estás Claro, falando máis alto, empeza a falar máis alto, e se forma ese bucle. Sí que é verdade, sí, que o ruido ou o volumen alto tamén sí. provoca que o ruido sea maior porque se retroalimenta. É unha guitarra e voz. Como en escala, sí. Por exemplo,
tamén é verdade, eu estaba pensando agora en Andrés Suárez e a mí me mola o formato banda de Andrés Suárez, me alucina moitísimo, lo disfruto e me lo gozo. Pero é verdade que sentimentalmente ou incluso musicalmente, Sí, cando está el solo ca súa guitarra, é outro ambiente que inevitablemente te provoca, a min por lo menos, ter que estar sí. moi atento porque como, vale, me estás aparte, joder, que unha guitarra, eu sempre direi, guitarra e voz, os É moi artificios están difícil, guai, é moi pero guitarra e especial. voz se transmite de outra maneira, buah, Sí. ten outro aura. É o que che vou dicir, que eu veño de Andrés Suárez, dos cantautores daquela época que era como dorada, non sei, de cando eu tiña 16 anos, 18, e a min emocioname moitísimo máis, pero porque penso que é como un contador de contos, como Mm. un, non sei, sí, hai unha cousa que conecta. Eu o escoitei con banda e obviamente os temazos que todo o mundo non sabemos de fai anos me seguen facendo chorar e tal, pero non é o mismo. Mm. No, gañan, teñen outro aura, te poden ter un Sí, pouco non é máis festivo, pero bueno, axuda a ter, bueno, valorar a historia sí, de outra maneira, pero convertirlo noutro formato, sí. mm, Tamén eu penso, pero porque obviamente son eso tamén un pouco, pero cando funciona con guitarra e voz, eu penso que tampouco hai que meter sobre todo banda así como grande, non sei. mira, vouche facer unha pregunta, porque isto, nunha das anteriores conversas cun cantautor de aquí de Pontevedra sacamos un pouco este tema a debate. Nunha próxima tamén falamos un pouco con Roura, unha que vai ser a primeira entrevista do ano, xente, xa fago un spoiler, primeira entrevista do ano vai a ser Que guai. con Roura, con un coruñés tamén que está vivindo en Madrid. Sí. Figura de cantautor, denominación de cantautor. Ya, Mm, non sei que pasa agora con eso. que a mí me parece, Eu o sea, non, me parece bonitísimo, non pasa nada, non, pero non entendo. Por exemplo, non sei se está ben que conte isto ou non, nun evento, falando con Paco Pecado, que encántame o seu proxecto e tal, de feito o coñecín nese evento e puxémonos a falar do concepto de cantautor. E el dicía que el, aunque era cantautor, porque compoñía todos os seus temas, que non quería que soara como deprimente, triste, como toda esta connotación. Entón que el non sei cual era o seu término co que se definía a día de hoxe, pero había cambiado, non? Xa é, non dicía é cantautor. que hai moita xente que escapa de eso, cuidado, o sea, de Sí, que non quere que se lle denomine a mí cantautor. a mí non me molesta, por exemplo, penso que a xente de toda a escena que é xente a que admiro moitísimo de Cataluña, rollo Judith Nederman, Silvia Pérez Cruz e tal, que sempre o conto porque foi o mellor día da miña vida, pero houve un día que coincidín con elas e con Maro e tal, Que en unha guai. churrería, Hostia. charlando de San Ginés, porque unha amiga mía da residencia estaba co primo de Maro, bueno, casualidades da vida. E elas dicían, ti que fas, non sei que, eu dixen, son cantautora. Elas, nosotras tamén, tal. O sea, é así, E tú, cantautora, pois pues claro, compoño pues as miñas cancións. E sinto que nelas non dá cringe, non hai ningún tipo de problema, porque se entende, eh, non sei, é que non podemos pensar en, é que non sei que cantautor poñer de exemplo do pero Año da Pera, pero pero que a mí me fai gracia porque se asocia, o sea, se pon como, cantautor, canción triste, como, perdona, como si no rock, como si no pop con banda, como si mm, en calquera outro estilo musical a xente non cantase mm, de me quiero morir porque mi pareja me ha dejado. O sea, que dicir, non é claro, algo de aí, e cuidado, eu aquí hai unha cantautora de aquí de Arzúa, que admiro moitísimo como MJ Pérez, é cantautora, era vai ca súa guitarra e te canta unha cumbia ca súa guitarra e é cantautora. E é claro, unha é que cumbia tamén de celebración. mm, E é cantautora. tamén eu creo que a diferencia está de cales foron os teus primeiros referentes. Eu como escoitaba Andrés Suárez, Luis Fercán, Freddy Leis, toda esta xente que salía ademais de Galicia e tal, eles utilizaban ese término. Eh, mismo Silvia Pérez Cruz, xa che digo. Entón, eu o fixen mío, pero eu que sei, penso, se pos a Robiniesta, que menudo dramón, coa súa guitarra nun escenario, e sen banda,
É cantautor. cantando os seus temas, que Hmm. E aparte de é un eso, rockero, pero un cantautor tamén. e o que sempre digo tamén, o que xa comentaste ti antes, no 90%, no, 90, un porcentaje alto da música que se fai comeza na casa cunha guitarra, e xente que comeza co piano e xente tal, pero bueno, Mm. moita xente compón o estilo que sexa ca súa Un casa. instrumento armónico base, sí. Entón é como, Total. vamos a ver, a tua música evoluciona polo motivo que sexa cara outro tipo, incluso a música urbana moita xente empeza desa maneira, pero evoluciona cara a outro resultado final, pero ten o mismo inicio que o que estás facendo neste caso ti, Sara. Entón, ti Total. decides ou por veces se decide porque a economía te obliga tamén a iso lo que a guitarra, que dicir, moita xente non evoluciona ca outra forma porque non pode levar banda. Porque non ten Claro, diñeiro para pagar, claro. entón te leva por aí. Non hai diferencia. Non No. pasa, o sea, non é como, pa Pero que? é moi interesante, interésame moitísimo este tema, porque efectivamente, como ti dis, é que todo o mundo é un cantautor, é que Guitarrica da Fuente, mismo sen Senra, é un Mm. cantautor. É que sí, é sí, o sea, Entendo que a ver, outro día no quizá concerto, sen Senra dúas cancións do terceiro acto do seu concerto en acústico, ca claro. guitarra. Entón é como, vamos a ver, o sea, él Mm, se está presentando desta maneira. claro. Pode ser que tamén se o teu proxecto efectivamente a veces por cuestións económicas, pero tamén por cuestións estéticas ou o que sexa, pero evoluciona hacia este lugar de sonido orgánico, guitarra e voz e tal, pois quizáis esa é a miña reflexión para seguir utilizando o término. E penso que, por exemplo, no folk americano ou sí, utilizan songwriter, ¿no? Non sei. Sí, sí, no. Que Que eso, o pues eso me gusta sacarlo, porque é como, joder, e daría para moitas horas dar voltas sí, sí, sobre isto, pero é como, e eu son moi defensor. É certo que tamén é verdade que a min gran parte da xente que me gusta musicalmente ten que ver pues, defínese o así. que faz ti, Andrés Suárez, Estopa, non deixe de ser dous irmáns que empezaron Tamén, ca súa guitarra si ahora van con tamén. banda, pero ás veces que puiden ver algunha vez en acústico e tal, pois ten outro rollo, entón, é certo que a música que máis me gusta tira por aí, pero joder, como Claro. pero aparte que é unha cousa que non me gusta nada que facer de menos a xente polo estilo que fai, que é como no, E tamén sinto moito, pero os cantautores estos que parece que a xente agora rechaza, que eran os orixinarios, es que tes a Silvio aí, ou tes a incluso a Drexler, ou tes a eu que sei, a Rosana, sabes? A xente enorme que para min, eu que sei, Joan Baez, sabes? Fai pouco vimos a Silvana Estrada na Praza Maior de Madrid, e xusto cando eu vin coas miñas amigas a peli de Bob Dylan e tal, que saían estas imaxes do festival de folk, unha marea de xente en silencio, escoitando a persoas con guitarra e voz e tal, e dicíamos, joe, é que non existen tantos proxectos así como multitudinarios e tal, escoitar a Silvana Estrada, sendo unha cantautora na Praza Maior de Madrid, a min puxome a pel de gallina e que é iso, non? Non sei. A mí non me dá cringe, penso seguir utilizando porque creo que ese pasado que ahora de canción protesta, incluso que isto que nos dá como cousa, a min pareceme valiosísimo. E de feito, si seguir a xente congregándose para escoitar a xente que fai poesía coa súa voz e a súa guitarra, por aí estaríamos un pouco mellor, non sei. sí, ojalá. Sería moi bonita, a verdade. Sería moi bonita. Mira, dicíamos que ti xa levas un tempiño, 2022 saliu un disco do que non vamos a falar porque xa quedou aí atrás, xa Sí, está aí presentado, pero ahora ven nova música, non? Que como comentaches sí. antes, cunha colaboración que se pode repetir despois o nome, que xa o dixeches antes, non me lembro, pero xa o dixeches, Que pode non repetir. escoitaches ben. Con dúas cancións xa publicadas, esa experiencia de poder gravar varios días máis, que como falábamos ao principio, eso que te vas a levar, esa cousa de Sí, puiden facer isto que, oye, isto é unha cousa que ti xa tes outro disco grabado, hai cancións polo sí. medio, foron salindo, está colabo con Coti e demais,
claro. A forma de traballar, de poder gravar un disco que igual, de outra maneira non sei como foi, pero seguramente tarda de outra máis días, ou en días Sí, separados ou tal. E agora poder centrarte un número de días X para gravar e facer todo xa con centrada a 100% neso, mm, eu non sei como valoras ti o resultado final. As dúas cancións adianto están moi guai, pero personalmente ten que encher sí. moito máis facelo desa maneira, non? Sí, é que é máxico, é totalmente distinto. Eu penso que o anterior EP estou contenta e eu, por sorte, xamais publiquei unha canción que non quixera, etcétera. Pero é verdad que eu viña dese primer LP con Nacho Mur e tal, atopeime con Gonzalo Hermida, fixemos equipo e tal. E, bueno, como que me propuxeron unha serie de produccións e de formas de soar e tal. Eu estaba nun momento máis de experimentación aberta e tal, pero efectivamente traballamos por single. E, e bueno, de unha forma como menos inmersiva tamén era un EP. Eu penso que quizáis nos discos de corta duración permítome xogar un pouco máis, pero para mí os discos teñen un valor simbólico e conceptual moi grande. É verdad que o meu primeiro disco tamén traballamos dunha forma moi particular, porque a maioría das cancións as gravei eu na miña casa cun micro que me recomendou o Nacho, e logo el estuvo na produción de 3 ou 4 temas que sí que quedamos e tal. Pero, bueno, como tamén eu traballaba na miña casa e había esta cousa de habitación e como íntima, pois tamén sinto que incluso houbo canciones que surgieron compoñendo e gravando as outras e tal, pero esta xa foi como a experiencia culmen de eso, de que exista un hilo conductor, de estar pensando no sonido, entón que nunha canción recordes unha cousa que fixeches noutra e filtres outra vez o sonido da mesma maneira para que exista pois esta cousa de disco, que haya un viaxe de principio a fin, que hai unha cousa común. Para min foi moi especial, a verdad. Sí. E tamén tiña, perdón, No. como gañas de volver a esta cousa desnuda e delicada, e tamén este disco surxe porque Ramón, de New Raymond, vai a verme na mesma xira que viñeches ti a Coruña, a Barcelona. Entón, en Barcelona el gustalle moito, emocionase bastante e tal, e di, eu penso que temos que facer un disco que recorde o máximo posible ao directo, que era o reto eterno da miña carreira, que parecía que nunca chegábamos a ese punto, porque tamén o que pasa no directo é único. Pero esa era a premisa e sinto que foi unha premisa bastante acertada. Sí, porque sí que é verdade que escoitas, quero dicir, Amor ou Paxaros e sí que dá sensación de, lóxicamente, unha canción que pasou polo estudio, lóxicamente unha canción pois Sí, que ten non ese paso polo estudio que axuda sí. a que un tema pois poida estar máis, vamos, iba a decir puro, entre comillas, non? No sentido de que, bueno, Mezclado, sí, sí. pero sí que dá a sensación de cercano ao directo, que ten Mm, esa un pouco esa naturalidade, non? Que non sempre é fácil, sí. cuidado, isto pasar unha canción por estudio que sone ben de estudio, pero ao mesmo tempo que sone a Sí, directo, non é tan fácil, eh? Non é tan sí. fácil. De feito, casi tomamos a decisión, o que pasa que eso é moi complicado, pero de gravar guitarra e voz ao mesmo tempo. Ao final, fuimos inteligentes e gravamos guitarras primeiro e tal, tamén para liberarme e logo poder cantar como máis a gusto. Pero hai unha cousa aí de que hai claqueta en todos os temas e tal, pero está como un pouco movida e como que estou xogando, así. Non sei. A E, min gustame este sonido e gustame o sonido de Ramón, entón tiña sentido. máis importante precisamente que a ti te guste o que estás a facer e despois xa que nos gusta a nós, lóxicamente, Total. como sempre digo, se alguén publica algo é porque quere que a xente lle guste, se non quixese que a Mm, xente valorase o teu traballo, quedabas sí, a túa habitación e de vez en cando ibas a un micro sí, aberto e xa está, pero
quedarte claro. contenta co resultado que é o Mm, máis primordial. sí. Sobre todo porque xa che digo, xoguei con outras cousas e tal, e ao final, por eso, cando me preguntabas o de a Sara de pequena e tal, é que son unha cousa coa que teño que ser coherente, que esa cousa. É verdad que despois de haber tido experiencias como entrar en Novedades Viernes, con temas quizáis máis producidos ou que sexa, eu sabía que estas cancións eran moi arriscado, por exemplo, que tiñan apoio editorial ou que sexa, pero creo que sí que están nesta dirección que contaba antes de poder conectar genuinamente coa esa xente a que quero chegar. Entón, tomamos, pois xa che digo, unha decisión arriscada a nivel, eu que sei, industria ou estrategia, estamos tratando de reforzar con outras cousas, co storytelling, co contar que simbolizan para mí estes temas, pero é que é o que quero facer, é o que me chea, é a única forma que concibo de facer música despois de probar outras cousas, entón eu estou moi contenta co disco. E que justamente eso vai un pouco do que dicías tamén antes de descubrir o que é a industria, non? De saber como é a industria, do complicado que é publicar unha canción, de moito Sí, todo o que facer, de como funcionan as cousas, de que ao final ti vas a producir unha canción mega producida, vas a facer unha cousa que en teoría se vai a ser o temazo do siglo e despois claro, e esa logo canción tampouco. non o é e a canción que igual ten todas as papeletas de non ser a canción que máis vai escoitar a xente, fai un clic na mente Claro, do público, sona en X lugar por casualidades da vida, e pode ser o tema que che leve a un estrellato, e como eso non se pode controlar, que é importante? Pois que o que fagas, digas, pues esto es lo que quiero hacer en este momento de mi vida y claro. aquí lo llevas. E de feito pasoume eso, non? Por exemplo, un tema que chamase Persiguiendo el Sol, que a mí me gusta moito, é verdad que nos concertos pois é un momento divertido, porque a banda pois pode xogar máis e tal, pero ese tema entrou en Novedades Viernes, era a primeira vez, eu non o podía creer, pensaba que se habían equivocado. eh, o gardo con moitísimo cariño ese recordo, pero é verdad que igual con ese tema escribiume menos xente, mensaxes bonitos, de sentín isto ou outro, estas dúas cancións adelanto que non tiveron ningún tipo de apoio editorial en Spotify ou que sexa, moitísima xente falándome de que recordaron a súa nena pequena, eu que sei. Entón, a min eso é o que me gusta que pase. Entón, penso que por aquí. Mira, dentro de eso de que a xente te diga esta canción me lembra a esto, esta canción me lembra a outro, é algo que non me gusta tampouco preguntar, sempre o digo, que é o que vos inspira, non? Creo que se o queredes contar Sí, vos por casualidades ou nun post ou tal, pois genial, pero a min moitas veces personalmente gústame sí, evitar saber o que vos provocou realmente a escribir unha canción. me Que o gusta eso, é que a min Porque para min además é moi misterioso, non acabas de saber nunca. é que por eso, o sea, dicía aquí Javi Chapela cando pasou, dicía que a él tampouco lle gusta moito contar porque como manter ese aura, non? De, oye, imagínate ti Sí, e a mí me gusta imaginarme as cousas. Entón, dentro claro. desto que ti tes unha idea, ti sabes o porqué das cancións, ti sabes o motivo real 100% do que escribes, ti sabes o que a xente te decimos ou te podemos decir dos teus temas. Lembras agora algunha anécdota de que alguén te diga, "Buah, que isto me lembrou, pois eso, a miña filla, ou me lembrou a tal", e ti na tua mente pensando, hostia, pois genial porque a ti te recuerda esto, pero la historia nada tiene que ver con esto, pero qué bonito, non? Eso tamén. Sí, pois mira, por exemplo, que ademais, porque eu son moi cercana, como que tamén non entendo a xente que, ai, ten un fan e de pronto non lle fala, eu que sei. Entón teño unha, unha fan de Barcelona que chamase Nuria, que é majísima e sempre me escribe e tal, estivo no concerto de Barcelona. Ela me había escrito que, bueno, o seu pai falleceu, é unha historia bastante dura e personal súa, tiña con el a miña canción de Tu Melodía, que para min é unha canción de despedida por unha ruptura romántica e tal. Entón, as voltas que dá a vida, pero claro, esta canción di, voy a quedarme con tu melodía, voy a quedarme con tu pelo negro. Entón, claro, pónseme a pel de gallina. É moi forte. E dediqueille o tema no concerto e tal, e foi moi bonito. Pois ese é
o éxito, o sea, dixemos antes, pero non me importa volver a repetilo. O éxito é que ti ahora mismo tes unha persona que unha desgracia que te falte un pai, que creo Sí, que é das peores cousas que che pode pasar, que es un sí, familiar, a máis se te levas ben con esa persona e era moi cercana, que te marche sí, unha putada, pero ti agora mismo hai alguén que ten unha canción que estou segurísima que esa rapaz dixeche que se chamaba Nuria. sí, Pois Nuria seguramente cando este mal vaise poñer esa canción, vai chorar moitísimo, pero vaise sentir que ten o seu pai ao lado e, oye, eso sí, non te vai a reportar millóns de euros, pero que total. bonito que unha canción túa No, provoque eso, eh, O sea, eso é éxito. Eso é sí, éxito con é verdad mayúsculas. que as redes sociales nese sentido, porque tamén teño unha muller que me escribe que non sei se vive en Lisboa ou en Porto, pero ela é portuguesa. Aínda antes de que saíra a Paxaros que pode entender un pouquiño máis o que sexa, encantáballe a miña música e Que sempre me pedía guai. que cando vou a Portugal e tal, eu penso, que forte porque eu penso tamén que nas miñas cancións o máis importante é a letra moitas veces. Ela estaba, ademais cunha canción que teño que é como a capela, que se chama Mar Abierto, encantáballe. Entón, non sei, a xente tamén cando se volca e tal, escribe estas mensaxes é o motivo, efectivamente, como ti dis, de facer todo isto. Porque Ves? senón, E a música é universal. Da igual a lingua, da igual lo que falábamos antes de cantautor, da igual música de guitarra, música de banda, alguén en Portugal está escoitando a túa sí, música, que volvemos ao mismo. É difícil que te escoiten na túa familia moitas veces, que a túa familia claro, escoita o eu que faz valoro e cada alguén en Portugal persoa. está escoitándote a túa música, o sea, No, ojito, O sea, a mí me parece, de verdade, eu sinto que cada vez como vos sí, entrevisto a xente que sodes, pois como digo, emerxentes, que levades uns aniños, que estades no underground, que non vos movedes en cifras enormes, no, nin en millóns de sí, euros, sinto que cada vez valoro moito máis estas cousas que como, hostia, que eu entrevisto a xente que me conta que na súa casa non lle escoitan, que é moi difícil, hostia, que pasa isto es que me parece moi reseñable e de verdad, o sea, sí. para felicitarte a ti Non, e felicitar é a de ela verdade por escoitarte. sí. Mira, estou agradecendo moitísimo esta charla porque hai ocasións que unha xa está no paso seguinte, a ver que facemos agora e tal. É verdade que estou moi agradecida cos años de carreira e tal, con todo o curro, porque nunca deixo de sorprenderme e de agradecer efectivamente cada ointe, cada un deles. De feito, sempre o falo cos meus pais e tal, que tamén me viron crecer neste sentido, eu lles digo, xa o mero feito de sacar un tema e non ter que estar sufrindo para que pasen 2 semanas ou 3 e supere as 1000 reproducións, que xa despois do primeiro fin de semana supere as 1000 reproducións, para min, eso xa é haber chegado a un pequeño escalón que non é pouca cousa, porque No, é que pasas moitos anos que cada repro é unha loita, así que é- é importante recordalo e agradecete. sí, sí, por eso é que a mí sempre me gusta centralo un pouco tamén nesto porque creo que é importante que moitas veces e dame pena, falaba nunha precisamente na conversa con Roura que sale en xaneiro Mm, de que joder, hai proxectos que comezan agora e agora mismo e se frustran porque sacan os seus primeiras cancións, non pasan das mm, 1000 reproduccións en meses, non teñen, publican unha historia e non lle dá like nadie, publican non sei que tal, e se frustran, e hai un proxecto que lle vin outro día, e un comunicado que facían que dicían que gañaran un concurso e tal, que non tiveron unha repercusión que pensaban que iban a ter por gañar o concurso, que non sei que bueno, que mm. iban a facer un parón, a pensar nova música, pero que a ver que pasaba, e foi como dicir, hostia, aparte un proxecto que eu vin en directo unha cousa moi distinta do que se está vendo agora, e foi como, hostia, vale, gañaste un Ah, concurso, para ben. tal, e foi como, hostia, te vas a parar porque pensabas que o concurso che iba a dar moitos ointes e te estás frustrando xa tes dúas, tres cancións publicadas e sentín pena de, joder, Mm. estás Non, é queimado verdade xa, que estás queimado sí, ao comezo. non, e os que levamos tantísimos anos, é verdad que
que eso é algo que xa vai con nós. Eu recordo moitísimo, por exemplo, a banda Merino, que eu tocaba con Alex fai moitísimos anos, fixemos aí un amago de banda que durou moi pouco, pero foi como o meu batería un pequeno tempo. E logo eles apostaron absolutamente todo e sempre o din, que é como esta frase que repetimos todos, de que é unha carreira de fondo. E, de feito, eu estou moi convencida de que a xente que acaba chegando, pero non che digo o que falábamos, a Wizzing o tal, pero bueno, a sostener o seu proxecto e poder presentar as cancións en máis espazos e tal, e a xente que se mantén aí. Entón, efectivamente, o primeiro aprendizaxe é lidiar coa frustración. Penso que hai xente que, incluso moitos músicos que acompañan a artistas, pero ata que non sacan o seu propio proxecto, quizáis non saben todo o que O que leva aí o aquí que leva atrás. detrás e tal. É que ti agora acabas de nomear a Merino, que me encanta que compartises Sí, aí mm. proxecto e tal con él, pero Sí, lles por teño exemplo, moito cariño a eu Sandra. Merino me parece dos directos máis guapos que vin últimamente. No Caudal, por exemplo, estaba nun momento tamén máis complicado en Lugo e estaba como me provocou moitas cousas, pero Merino, 21, por exemplo, calquera Mm. outro proxecto ou Siloé se me viene ahora a la mente, que sí que ahora lo están petando, que sí que tal, que non sei que, e Pero claro, pensamos que son de flor de fai 2 días. Eu, por exemplo, pasoume con Siloé, recoñezo, eu vin a Siloé, tal, claro, joder, hostia, empezaron agora, como quen di. E de repente vexo que xa teñen cousas publicadas 2018, non sei que, como, claro. vale, o sea, están agora petando, pero é que levan moito tempo e xa, cuidado, non só que levan publicado 2017, 2018, 2015, senón o tempo que levades todos dende moi novos facendo música. É dicir, que parece que a cousa é dun día para outro, pero unha Sí, carreira de fondo de la hostia, sí. Tamén, claro, eu penso que os que empezamos moi pequenos, ou a veces a min eso me consuela un pouco. Pero penso que logo chega como o momento da profesionalización, sabes? Eu estive moitísimos anos que nas redes de Madrid e tal coñecí un montón de xente, pero que mm, non saquei música. De feito, o meu mecenas do meu primeiro EP da vida foi Iago de la Campa, que me dixo, xa está ben de non ter pasta e tal, eu pagote a produción. E foi a miña primeira entrada nun estudio e tal. Pero bueno, é verdad que sí, que non hai misterio, ou hai moitísimo presuposto ou recursos, porque ser unha persona de clase obrera e dedicarse a isto é un reto maior todavía, ou hai moitísimos anos na espalda, e incluso cando hai presuposto tamén fan falla anos. E cuidado, xa por ir rematando, por non roubarte máis tempo, é certo que Sí. os cartos axudan, é certo que os cartos te Mm. axudan sobre todo a saltar etapas, te axudan a poder entrar en Sí, determinados sitios, te axudan a posicionarte en determinadas listas, en determinados lugares, a que certas radios ou certas televisións te poidan dar máis visibilidade. Eso creo que ti máis eu e a xente que controlamos sí, algo da música sabemos que é así é así, claro. e o xogo Pero, como funciona, pero manterse, que se a ti, eu agora te collo e te digo, teño cartos e digo, vas a mm, sonar en 50.000 sitios, e vas a sonar en os 40, en Europa FM, vas a salir en Telecinco, en 4, non sei que, en todos os putos lados. e igual non funciona. E É que depois, tamén é claro, chegar a xente a que tes que chegar. e depois eu É verdad que, pago un Wizzing e non entras, non entra nadie. Hai que claro, chegar a xente. no. De feito, nese sentido, as redes sociales sí que ben levadas e tomadas con lixereza e con creatividade e tal, de vou xogar e vou facer este vídeo porque tamén me divierte, pero sí que te poden achegar xusto a xente a que ti queres dirixirte un pouco, ¿no? Porque efectivamente pode agora vir unha major ou que sexa e poñerte en todos os escaparates e non era o teu lugar. O que sempre falamos, as cancións son un misterio e o que marca o camiño de calquera artista. Por nomealo moi rápido outra vez, Iago de la puta campa, Genio. axudando aí un pouco a que esta charla teña lugar, a que ti estés Sí, neste punto, e que importante
xa non solo que alguén pois diga, oye, te voy a axudar a que poidas gravar, a que poidas entrar nun estudio, a que poidas tal, senón que é importante que haxa xente pois como a él, non? Que si, vale, neste caso hai cartos polo medio e tal, pero que dean ese empurrón, que digan, venga, anímate, que é o que nos pasa moitas veces, non nos animamos a facer cousas e Total, te den ese primeiro paso que te levou a todo o que estamos un pouco comentando, sí, a este punto no que estás agora, de sacar nova música. sí. E cada persoiña que fixo un pouco o mesmo, porque tamén, ao final, os artistas, eu estou convencida cada día máis que son os que axudan a outros artistas e ojalá que nunca se nos olvide a importancia de esto, ¿no? Tal cual, tal cual. Mira, Da comunidade, sí. porque é o que dicía eu, telonear, levar algún telonero, levar tal, compartir Que de música. feito, teloneo a Yoli Sá en Madrid o 22 de enero, que faime moitísima ilusión porque ela tamén era desas cantautoras orixinarias, as que eu escoitaba e admiraba moitísimo. Que guai. É outro exemplo de xenerosidade o que estás a dicir, efectivamente. Que eu vine en directo no Osa do Mar cantando en riba dun barco, Guau! que por certo xente do Osa do Mar, Diego e compañía, que sabe, sei que algunhas veces vedes as conversas, se non xa vos direi. Sara Por Sístole, favor, seguro que lle gustaría tamén cantar en riba dun barco, verdad? me encantaría, de feito estou obsesionada con ese festi que dis, pero tamén coas covas estas de Singing in the Cave, así que por Tamén. favor, xente dos barcos, sexa cal sexa, Estás disposta a cantar no... Bueno, estás disposta a cantar en calquera lado, seguro. por favor, literal, sí. Xa tamén, xa por enfocarte ás últimas preguntas, pero Mm. Yolisa, Sara Sístole, Andrea Santiago, mm, xente, mulleres facendo moi Por boa favor. música e mulleres podendo encher recintos e mulleres facendo tendo proxectos que merecen moito a pena, que se nos olvida moitas veces, a min e a moita xente, que estades aí e Sí. estades, o sea, e estades reivindicando facendo É cousas que moi é máis interesantes. difícil todavía. É así, é unha cousa inconsciente que xa nin sequera máis alá de todo o que nombrou todo o mundo e todas as miñas compañeiras seguro, pero é unha cousa como intrínseca da sociedade que vai costar todavía moitos máis anos, aínda que penso que estamos facendo un traballo moi importante, tamén permitíndonos ser mulleres na música sen pasar por certos aros de hipersexualización ou de proxectos moi concretos que tamén están ben, pero que poida haber diversidade e tal. Pero sí, que por favor replanteemos por de forma genuína, porque nos gustan tamén as músicas de todas elas, incluílas en os cartéis, porque é asombroso. Eu creo que cas que non me con Celia Bex, tamén con Vega, a min me faz un festival con vos De mulleres, e a min personalmente me gozaría 3 días. Si se pode facer un festival de tres días solo con proxectos femeninos de moitos estilos e se pode, total. Ginebras, que boa, o sea, hai moitos Zaharas Sí, que se podría facer perfectamente. sí, e fan falla máis plataformas e falar disto, pero efectivamente, hai moitísimo talento. Hai moito talento e hai que escoitar e apoiar. Vouche facer Sí. o último bloque de preguntas moi rápido, que é o bloque de Ma- preguntas típico que fago sempre eu aquí na Canle, que é o bloque de preguntas, como sempre digo, Broncano ten as súas preguntas, non? Pregunta por cartos, pregunta por Ah, relacións a ver. sexuales. Que pasa? Eu non vou preguntar por cartos, porque claro, preguntarvos a vos por cartos, por lo que estamos falando, claro, me parece unha falta de respeto, porque claro, vouche preguntar cartos tes, e me diste, pois mira, acabo de gravar o disco, que por certo, o disco, que Sí. plazos hai? Hai plazos, hai cousiñas aí de cando? O disco sae en marzo, en primavera, todavía queda o adelanto da colaboración o 16 de xaneiro, por eso non a podo revelar porque xa queda moi pouco e quero manter un poquinho máis a sorpresa. Haberá outro adelanto máis e xa en marzo o disco. A xira e todo, entón volvemos a sair a... Pois, a verá que cando se anuncie xire todo,
falamos por unha nova conversa. Bueno, isto xa te digo para final, Claro. pero como decía, preguntar por cartos. Acabas de gravar todo isto, hai cartos polo medio, hai moitas cousas invertidas. Claro, preguntar por isto me parece tal. As relaciones sexuales tamén é unha cousa que non me gusta moito meterme neso, pero sobre todo por min, porque me veis a dar un resultado e despois vou dicir, joder, que estou peor do que pensaba. Entón, por respeto a vos e por respeto a min mesmo, non copio a Broncano, que podría copiar, non Vale. pasaría nada. Pero teño as miñas propias preguntas que son un test psicolóxico. Vale? A ver, Un qué test misterio. que vai dicir se Sara Sístole é unha psicópata ou é unha persona normal. A ver, A por priori favor. parece que vou a preguntar estupideces e a finali son máis estupideces do que parecía. Vale. Entón, vamos a poñer en situación. Estamos de noite, ahora estamos de mañán, pero supoñamos que de noite tes que cenar. Non é un vicio que temos Vale. os humanos, que cenamos, que sei, son cousas que facemos. Pero na casa, única e exclusivamente tes a posibilidade de cenar cereales con leite. Calquera tipo de leite, calquera tipo de cereal. Estupendamente. Espérate, non te me adiantes, que igual a segunda opción te parece máis interesante. Vale. A segunda opción implica que tes que ir a un restaurante ou un bar onde van a facer a túa comida favorita, a que máis queres, a que máis matarías por poder comer, pode ser incluso a comida da túa nai, do teu pai, da túa avoa, de alguén da familia, a que sexa. E feita igual. Pero que pasa? Tes que ir baixo unha chuvia torrencial e volver, que eso, bueno, excepto que por galegos non é tanta problemática, Claro. pero o restaurante, o bar en cuestión, as súas condicións higiénicas, digamos que son un pouco cuestionables, non? Hai cucarachas polo chan, nas sopas hai ratas por aí en medio, pero é a tua comida favorita, sabes? Entón, que prefires, os cereales con leite ou esa comida? É que para min é moi sinxelo, porque os cereales con leite, os meus pais, a miña parella, os meus amigos métense comigo porque parezo unha nena de 12 anos todavía, porque tomo moitísima leite con cereais e reivindico que é unha boísima opción. Entón, entre isto e as cucarachas que me van a desdibuxar a experiencia de comer a miña comida favorita, escollo a opción A. Vale, e entón, escolles esa opción A, entón hai que escoller outra, dentro deso hai que escoller outra cousa, que é primeiro leite ou primeiro cereales. Primeiro leite. Vale, interesante. Ahora, E agora seguro que ti estás na opción B. digo ao final porque quedan dúas máis. Vamos a poñer outro exemplo. Tamén de noite, estás aí cos teus, tal, pides unhas pizzas, e bueno, vaste pois, a un concertiño, vas aí a unha obra de teatro, vas a tomar algo por aí, non? Vas a dar unhas voltas. Entón, ti cenas a pizza, sobraron uns cachiños, non? Que pediches moita. Entón volves de madrugada, volves a primeira hora da mañán, eu que sei, destas noites, non? Que se alargan, que igual o xeo que tomaches te provoca chegar así un poquinho mareada, un poquinho así, non? Que se move o cham, e tes fame, porque cando volves esa hora, pois sempre suele haber un poquinho de gusa, non? Sobrou esa pizza, contemplas a primeira pregunta, comer esa pizza cando chegas a esas horas e nesas circunstancias moitas veces? Claro que sí. Vale. Non vou a estar escatimando. E como a comes? A quentas ou a comes fría? Boísima pregunta. Honestamente, eu creo que a comería fría. 100%, ou casi 100% sería, non? Fría. Casi 100%, sí. Vale. Última pregunta. Tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola ou indiferente? Sin cebola. De Sin toda a cebola. vida na miña casa sin cebola. Se por algún casual ti ora pides unha tapa e tivese cebola, terías un problema por comela ou A podo comer, a podo comer. a podrías comer, pero a priori sin cebola? Tortilla, sí. Vale. E agora, como a queres esa tortilla? A queres estilo Betanzos? A queres un punto intermedio? Ou a queres que se pode facer un edificio con esa tortilla do mazacote que é? Me ubicaría nun punto entre Betanzos e un punto medio, Desto pero que, máis pa Betanzos. que está moi, parece que está feita, pero que abres e sale el huevito por aí, Sí, non? sí. Sí, como medio liquidilla. Vale, pois feito o cuestionario, A ver, que nota teño teño que en dicirte que psicopatía? un 0%. Vamos. Porque todo o mundo prefire un cereais con leite. A ver, o das cucarachas Aquí sí. e as ratas é secundario porque, eu que sei, os kebabs teñen as condicións higiénicas moitas veces que teñen e están buenísimos, pero un cereais con leite son indudablemente o mellor Claro. que podes É comer. moi noble. E estás na tua casa, ademais, pijamita, mantita, película e xa non te Claro. tens que mover. Ora, a leite sempre vai primeiro, o sea, eso... Aquí sí, eu non entendo a xente que
é indudable. Quédase blando o cereal, ¿no? Tens que botar, quedan algún poquinho blando, pero comes e están mojaditos, están crujientes. Despois, Claro. a pizza sempre se come esas horas, sempre, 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 e sobre todo se come fría. Non, Miren a quenta, pareceríame... por aquí pasou xente que me defendeu, e isto xa o contei algunha vez, pero houbo quen, bueno, Iago Blanco, produtor de aquí de Coruña, que produce a Capital Oscof, MJ Pérez, de Rapans e demais, contoume que el poñía un vasiño de auga no microondas para que non se puxese blanda. Non funciona. Bueno. Fixo Unha nunha vez, non? ciencia non te dá olla a esas horas. No, entón, ten que ser fría. E despois a tortilla de patacas, sin cebola é moito mellor. Con cebola non pasa nada, se pode comer. É unha tortilla que Claro, está porque rica. tortilla igualmente. E despois hai dúas opcións moi válidas, que a de Betanzos é moi válida e iso xa se tes psicopatía nas tuas preguntas se reduce. E despois a opción tamén moi aceptada que este bastante feita, pero que abras e salga el huevo. Co cal, Sara Claro, é o Sístole punto ten un perfecto. 0% de psicopatía e me parece a mellor forma de acabar o ano. Desta maneira. Vamos. Eh, Qué bien. Vou facer un spoiler dunha conversa que se vai vir en xaneiro, que gravei antes que a túa. Vale. Hai unha persona que a primeira vez, dende que fago estas preguntas, que deben ser como unhas 100 entrevistas con estas preguntas, hai alguén que ten un 90% de psicopatía. O sea, nunha entrevista que vai vir despois, vai ser das primeiras veces que vou subir un clip con esa persona respondendo estas preguntas, porque aparte da defensa que fai, do que di, vamos. O sea, unha das que ven próximamente que a xente vai alucinar. Psicópata total. Non, é increíble. Sara, non te roubo moito máis tempo do que xa te estou roubando. No, Foi un auténtico placer terte por aquí. encantoume. Por fin se deu, como dicía fai uns instantes, quedas convidada a que cando xa este o disco fora, cando se anuncie gira, aínda que pasen poucos meses dende esta conversa, pero que voltes a pasar por aquí para presentar, Charlemos do disco. para falar do disco, que hai cousas que quedaron no tinteiro, e cando salgo o disco sí que me gustaría, non, como dicía, non contar o que hai detrás do disco, pero sí que, bueno, falar un pouco do que escoitamos, das Claro. sensacións que provocan, e presentar esa maneira, e falar, pois, desa xira e deses concertiños que poidan vir, así que deixo xa o convite aí lanzado para que eso poida Moitas pasar. gracias. Foi increíble a conversa, verdad? Preguntas que dan pé a moitísimo debate. Podríamos estar aquí 3 horas, seguramente. Sí. Pero bueno, xa nos veremos en Coruña tamén, con Iago de la Campa, de la puta Campa. É obligatorio. Nada, increíble, de verdad. Moi agradecida. Mira, ultimísima pregunta, e creo que neste caso é obligatoria facela. Veña. Acaba o ano, que desexos ou que esperas do próximo ano? Creo que está claro a resposta, pero Pois espero que o disco chegue a esa xente que veño nombrando que ten que chegar e que se activen os mecanismos máxicos dos Reis Magos, Papá Noel e todo o mundo remando a favor de que as cancións cheguen aos seus destinatarios. pois é o mellor desexo que se cumpla. pode haber, e oxalá se cumpla. Pola miña parte, agradecerte a ti novamente ter pasado por aquí, agradecerlle á xente que puido ver esta conversa, que xa me coñecen xenial, e os que chegaron da túa parte xenial tamén. Convídolles Claro. a que boten un vistazo a todas as conversas que están publicadas, como sempre digo, que as vexan se queren, e senón que simplemente anoten os nomes dos artistas e os grupos que pasan por aquí e vayan a escoitar a súa música, que a min o que máis me gusta que me vexan as conversas, me gusta que vos escoitan a vos nestas conversas, que creo que moitas veces se pode dar unha imaxe moi guai de como é isto, pero que sobre todo que escoiten a vosa música. Dicirlle a xente, esta última conversa, acabamos o 2025 desta maneira tan guapa, e vos podo contar, xente, que despois desta conversa, ano 2026, vamos a ter a Roura, cantautor da Coruña, que reside en Madrid. Vamos a ter a Tona, novo proxecto da xente de Terbutalina. Vamos a ter ao Xoan Forneas, coñecido entre outras cousas, xente, pois, por salir na serie Respira de Netflix, sí, xunto co Pablo Lorán, facer de Castelao nunha película das mellores películas deste ano 2025. Acaba de lanzar o seu proxecto musical, así que tamén vai estar por aquí. Sacou aí unha canción, Ferido, que guapísima, moi chula.
Xa te recomendo que a vayas a Ponme con escoitar. unha recomendación, sí. E Mirando Flores tamén que pasaran por aquí e outros tantos proxectos que non podo confirmar todavía porque non están grabados, pero xente, o mes de xaneiro vai a ser moi guapo. Así que, feliz ano a todos, xente, que acabedes o Feliz ano o mellor da mellor forma posible e como sempre digo, creo que nestes momentos si hoxe máis que nunca con comida e con bebida podemos vivir, non? É certo que os nutrientes van a estar no corpo, pero estemos mellor, estemos peor, a vida nos dea bons momentos ou nos dea malos momentos, o que máis importa, o que máis axuda é a música. A música nos vai facer estar felices ou nos vai facer, pois se temos que chorar, pois nos vai axudar a liberar 100%. sentimentos, así que xente, vémonos o próximo ano, vémonos en próximas conversas, pero sobre todo, vémonos onde haxa música en directo e sobre todo, se esa música é a música de Sara Sístole e o seu novo disco, pois xente, mellor que mellor. Ata a próxima.